Hola, hola, señoras, señores, son as 6:29 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia e como cada tarde estamos no voltas co prato. Se ainda cometedes a osadía de non seguir nas redes sociais, precisamente hoxe é o día máis importante para seguirnos. Xe diremos por qué. En calquera caso, en @voltas co prato temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan dúas auténticas institucións culinarias de Galicia e de parte do estranxeiro. Que pasen, por favor, Xulio Mato, Lucía Vázquez, un aplauso para eles. Rapaces, dicía eu que é un día importante para a xente que nos sigue nas redes sociais e vos preguntaredes, por qué? Por qué? Di, por qué? Por qué? Ahora di ti tamén. Por qué? Pois... Por qué? Por qué? Por qué? Por qué? Porque dende xa no Instagram do A Voltas co Prato temos super sorteo. Se entrades en @voltas co prato temos un sorteo espectacular no que podedes participar dándolle amor, compartindo, espallando por Galicia adiante o que queirades, porque nese pack maravilloso que temos, Xulio. Unha entonación estupenda. Correcto. Todo o necesario para facer un cocido maravilloso. Ecolóxico do Craega, coa colaboración dos compañeiros e compañeras do Craega. Ten de todo, ten cocho, ten tenreira, ten grelos, Que non hai. Que están en non perigo hai de grelos. extinción. que este ano están en perigo de extinción os grelos, así que se hai alguén que non poida pasar pola Nacional 550, máis coñecida como Nacional dos Grelos de Galicia, que é a que vai desde Santiago ata Coruña, nós damoslle grelos. La conta tamén hai. Sí, Chourizos. Buah. Ten de todo. Así que, por favor, entrade xa. Estades tardando en entrar. Por favor, entrade no Instagram e se non agardade a que acabe o programa para entrar. Touciño tamén. Touciño tamén. Aquí temos de todo. Que vos vou decir eu? Participade no sorteo, vale? Porque pode ir para un ou para unha de vos. Non sei iso xa. Hai garbanzos? Non sei. Hai garbanzos? Sí. Hai garbanzos tamén. Guau, increíble, como está, Completito. Está petadísimo ese cocido. Bueno, hai unha semana para participar, vale? A semana que ven diremos quen é o gañador ou a gañadora, así que, por favor, participade. Unto tamén. E fabas, garbanzos e fabas. Bueno, xa está. Que vayan mirar, por favor, ali. Bueno, había que ver que nos trae María Luisa, non? Correcto, imos cociñar, imos ver que nos trae María Luisa de Betanzos. Chámome María Luisa Mosquera e vivo en Betanzos. Eu o pescado sempre vou coller á mesma peixería. Collo según o que haxa, así suelo coller. A veces merluza, pulpo tamén o collo, o lenguado tamén me gusta, a plancha, o forno e a veces rebozado. A ver estes cociñeiros que tedes no programa se me dan cousas novas. Mándolle saludos aos fillos, ás netas e ás miñas amigas. Vámonos aí! É o noso amigo Kim Barreiros que está hoxe de novo con todos nós porque hoxe temos pescado. Bueno, na peixería, na pescadería, peixe do día é o tema de hoxe do programa. Por qué? Porque xa pasou o Nadal. Entón o peixe está de bo prezo. Claro, está baixando. Baixa no seu barriga tamén, se empezamos a fazer deporte. E se comemos peixe. E se comemos peixe tamén. Así que para María Luisa temos dúas propostas espectaculares. Xulio Mato, que vas facer? Robaliza, de ración. Non só vou facer robaliza de ración, senón de cada ración vou facer dúas racións de robaliza. O sea, que Se vas... chama unha multiplicación. Claro, vas multiplicar como os pans e os peixes. A ver, xa está moi ben de prezo, porque hoxe estaba, saliría a ración a uns 4 euros, pero vamos a intentar que nos salga a 2. Moi ben, Moi ben. Vamos a dar un valor engadido. Correcto, encántache darlle valor engadido ás cousas. E amalgamar. E amalgamar. Xulio Mato, que vai facer robaliza, Lucía Vázquez. Eu vou facer pescada. Moi ben, gústame a pescada. Así Como vai ser? encaldeirada, moi tradicional. Moi facilísimo, porque o peixe non hai que quitarlle medo, porque Claro. é moi fácil de cociñar, moi rico de comer, Mira e que moi pedazo de pescada, saludable. Estame chivando que estaba 8,99 a Moi bo- pescada. moi o bo kilo, prezo, o moi bo kilo. prezo. E esta 7,99. 7,99, é que fixade, o sea, igual hai unha semana ou hai 15 días máis ben tiña o dobre de prezo. Sí. Fácilmente, podría ser. Bueno, pois, señoras, señores, facemos peixe do día, no Voltas co Prato, marchamos desgraciada e inequívocamente con Xulio Mato. Veña, aí estamos. Eu non sei que me daba que era conmigo, ves? Sí, cando dixen desgraciada, é verdade, podía ir por aí o conto. Bueno, mira, Xulio Mato que vai facer mira. robaliza. Mira, eu vou facer robaliza. Moi ben. Vou facer unha robaliza nunha das miñas receitas favoritas que é en papillote. Vale. Vale?
papel de forno. Si queres dicilo un correcto galego, é papillota. Papillota? Sí, papillota. Bueno, pues entón digo en francés, papillot. Vale, como queiras. Por non dicilo mal, non? No, pensei que era papillote. Ah, papillota, pero bueno, pode decir papillot. Tens que justificar a nómina. Exactamente. Bueno, mira, un par de dentes de allo, capiel, vale? Moi ben. Un poquinho de aceite, que vou facer acompañado dunhas verduras e desta maravilla da queixo, naturaleza galega. temos queixo do cebreiro, xa. Queixo do cebreiro, que é Atención, un dos meus favoritos, que me encanta. un dos teus favoritos despois de cal. Tarzúo yo. Ai, así me gusta, así me gusta. Mira, fixade, vos é que Que pedazo tamén é queixo do un dos cebreiro. meus favoritos. Así me gusta. Somos 4, a verdade que Non, é somos que os 4 catro galegos, queixos maravilla. das denominacións de orixe, isto non é para que nos manden queixos se queren, que tamén. Tamén. Que tamén. En calquera caso, a nós flipan nos queixos, así que encantados. Ademais, hai unha campaña que fai a Consellería Ajá. para potenciar os queixos galegos que se chama Irmáns de Leite. É un nome superchulo. Gústame. Sí. Irmáns de leite. E son os... Mira que verduras. Xa, Cebola. non che igual, xa, mira que verduras. Cebola. É que teño moita plancha. claro, é que Pemento verde e zanahoria, vale? Xulio estaba un pouco nervioso e quería apurar porque hoxe Xulio non ten nada, Nada. Vai Nada. todo así, a peito aberto. non ten nada de maxa, vai ir Mira. todo en rigoroso directo, Mira, e xa botamos tamén Pois non. uns cherries, vale? Cebola, cenoria, pemento, tomate cereixa, o allo, isto... Mira, e simplemente temos a tixola como ves a tope, que ainda lle vamos Sí. poñer aquí un pouco máis de tope, cabe? A tope. Porque simplemente vamos a refogar para quitar o cru. Vale? Vale, para que despois trisque un pouquinho. Eso es. Vale. Despois vais a acabar de cociñar, queremos que quede o dente, pero no forno. O forno teño xa a tope, vale? Está precalentado a tope. Porque recordemos que non ten nada co que facer maxa hoxe. No. Hoxe ou sale moi ben ou sale... Moi mal. Mira, erviñas as que máis nos gusten. Tomillo e romeo, que sempre funciona. Vale. Vale. E despois tiña aquí un poquinho de alfábega que vamos a utilizar para a guarnición. Moi Entón ben. vai estar así moi aromatizado todo. Perfecto, a xente da casa que nos chame 664-483-419. Facedes papillota? Gústavos? Sí? Non? Ou tedes outra receita para o rabalizado? Mellor hai xente que di, Home. pois eu fago de outra maneira. Seguro que cada casa ten unha. Podes chamar ao 664-483-419, falar con nós, contarnos o que queirades e recordade que, como sempre, ademais de sorteos, é que isto é incrível. Buah. É que isto é incrível. É que Buah. somos O qué? mellores que cando che toca a devolver en Sí. facendo. É que con nós sempre toca devolver. Sempre toca devolver. Con nós, é increíble. Sempre gaña a xente que nos ve desde a casa. Sempre gaña, porque temos... A botas co o prato sorteo- somos todos. E cada día somos máis. É certo, cada día somos máis. Tembla galloso. Temos, aí está, como dicía Xulio, temos o noso sorteo do cocido e ademais repartimos 50 euros dunha vez e 50 de outra. E A ahora di... televisión do De que? peixe do día. Do peixe do día. Moi ben, vale. Cómpracho, moi ben. Bueno, mira. Veña, o queixo do cebreiro. Vamos, poñer o queixo de cebreiro. Vamos a facer así unhas tiras, vale? Unhas tiras. Claro, ten que Mas, ser señores, tiras. generoso. Dime acumule Esto, as... mira, se non che gusta este queixo e non che gustan os queixos así con personalidade, como son os nosos, que son todos queixos con personalidade, podelo sustituir por un queixo crema. Vale. Pero é mellor utilizar un queixo. Por que é bo este queixo? Porque non funde como os outros queixos que temos en Galicia, vale? Entón, vai manter a estrutura, pero vai ter unha textura super tenra. Vale. Vale? Entón, mira, apartamos isto É aquí. increíble o que ulen as selvas que lle botaches, eh? Sí. Xa pega un É o que golpe decía no loro, Lucía, verdad? esta verdura tan pronto ten contacto co calor, Sí, sí. se empeza... Bueno, mira, vamos a apagar Unha xa, maravilla. se aí quitamos así esa Moi crudeza. ben. E vouche Pois- facer unha, vale? Despois Vale, xa para que podas marchar. voute abandonar ou queres Marcha xa. mostrarme como algo? queiras. Non, mostra algo rápido. Ibache mostrar. Va unha rápido Veña. e xa marchas, vale? Vale. Mira, vamos poñer pa aquí a tisola. E poñemos unha cama de verduras. A ver se lle sai ben. Sí, claro que sabe ben, como non vai sair ben. Isto sabe ben... É que é imposible É imposible que saia mal, É imposible claro. que saia mal. Sí, sí, sí. Mira, poñemos un trociño de queixo aquí. O bo da papillote que vai respetar todo o xugo do peixe, Porque- todo o xugo da verdura. Eu entendo que o que vai facer vai ser cocerse aí cos seus xugos, Claro, non? claro. Xa Mira. falamos algunha vez, está moi ben. E agora simplemente vamos a algar, vale? Despois o resto dos aromáticos xa lle botaremos. Ole, E mira, subimos así para arriba, un paquete. un paquetiño. Pode ser con este papel ou con papel de almíbar. A mí gusta máis con este papel porque garantizaste que non hai transferencia de ningún tipo, vale? E con papel de aluminio nunca sabes. Si, transferencia, que non pasa nada do papel pa o alimento. É o máis neutro, por decir unha maneira. Vale? Transferencia. Xa temos un papel, o sea, un paquetiño. E así, Bueno. 4. Ollo dato de Xulio Mato. Señores, señores, utilizado papel de forno porque non hai. Transferencia. Aí está. A mí gustame máis. Aí gusta máis que o aluminio, no, xa está. papel de aluminio, se ten moito tempo, pode transferir algo de aluminio. Entón Vale, é pois que mellor. non transfira. Claro. Mellor que non transfira, utilizar el papel de forno.
deixamos a Xulio facendo o seu segundo paquete da papillota. Imos con Lucía. Vale. Pescao. Outro lado. Bueno, Lucía Vázquez que vai facer unha pescada máis tradicional, unha caldeirada, non? Algo así moi noso. Que ademais estaba moi ben hoxe no mercado. Canto dixemos que estaba a pescada, recordas? A 8 e algo. 8,90. Están comprobándose. Sí, por aí, cerca dos 9 euros. A ver, é que unha caldeirada é algo que lle vai moi ben cando se fala de peixe así de bo prezo, porque ti pensa que a caldeirada era o que comían os mariñeiros nos barcos, con eses peixes que rompían nas redes e cos trozos que lle quedaban metían en un caldeiro cun pouquinho de unha herviña e tal. Si é o que comen os embarcados... Ten que estar bo, non? Porque anda que non traballaban. Non hai máis. E ten que alimentar. Non hai máis, ten que estar cargado de enerxía, eso tamén. É así, é así. 8,99, ves 9 euros. Inteira, Inteira. 8,99, que daí sacas que, mira, 1, 2, 3, 4, 5 toros e despois a cola toda. E a cabeza, que ainda faz un caldillo. Claro, é que, mirade, maravilloso. Hai a que lle gusta tamén comer a cabeza, Ah, sí? Sí. Cómese? Ah, non sabía que se comía. Sí, ten unhas partes máis ricas a cabeza. Hai a que lle gusta hasta comer os ollos da pescada. Iso sí que sabía, que os frite, non? Hai xente que os frite. Na miña casa nunca queda a cabeza, nunca se tira a cabeza. A túa parte de Ribeira. Da miña parte de A túa parte de Ribeira. Pois despois ten a parte de Compostela tamén. Claro, a parte de Ribeira é de comer peixe. Vale, entón, que tes por aí? Aquí un refogado básico de todo. Tradicional. Cebola, pemento vermello, porque a mí non me gusta botarlle verde, pero son manías miñas, o quen lle guste podelle botar. E un alliño, picado así, non moi fino, así, grosso modo, como facían os mariñeiros, tucu, pa dentro. Entón, agora que temos isto xa, mira, a verdad, xa está bastante ben feitiño. Voulle botar un poquinho de sal. Ole. Voulle poñer unhas hebras de azafrán. Moi ben. E vamos a poñer un poquinho de tomate concentrado, que tamén vale rallar un tomate. Que pasa? Que polos tempos, despois o tomate, é mellor esperar a que perda auga, e aquí como temos menos tempo, botolle deste, pero rallas un tomate, vale. O tomate concentrado a min gustame. A mí tamén. Está guai, está guai. Ti tamén vas en tempo real, real time. Tamén, non hai cambio, nin truco, nin maxia. Non ten nada. Exacto. Entón, agora, voulle poñer unhas folliñas de loureiro. Ai, si, se estuvera aquí Begoña. Pero non está. E vas un poquinho de pimentón. Se estuvera aquí Begoña, ben, bicho como se puxo outro día. A min gustame moito o loureiro. Non para todo, Dixo de Ribeira, que dá algo... Begoña sabe máis que a min. No, petit. Pero a min gustame o loureiro. Pero escoita, se hai alguén en Ríos que estea vendo este programa, que non estea celebrando o aniversario, ou que estea celebrando o aniversario do seu fillo, pode chamar e dicir aquí, pois eu quero, non quero... Que chame Begoña, que non me dá medo. E hai que enfrentarle o cumpleanos a Artai. Verdad? Sí. Estaría guai que chamara a Begoña para darlle os parabéns a Artai en directo e para que diga o loureiro é unha merda, ti lle digas o loureiro é o mellor. O mellor. E prender lume aquí. Moi ben, moi ben. Duelo de cociñeiras, sí, debate de cociñeiras. Vou seguir, porque ao final vas a meter nunha guerra na que eu non quería entrar. Correcto, vas botando o viño, non? Sí. Vamos a botar un poquinho de viño blanco. Ajá. Deixamos así un poquinho, como ti sabes, que evapore. Correcto. Ule, Sí, sí. Teño que dicir que queda ben o loureiro. Xa empeza a oler riquísimo. Esta base vale para calquer peixe, porque o bo que ten a caldeirada, ademais, é que pode ser de mestura de peixes, pode ser de un peixe solo... de varios peixes, se queres, eso está ben. Vamos chamar a nosa convidada de hoxe mentre botas o caldo, non? Que é caldo de peixe, entendo. Sí? Vou botar o caldiño. Que pase, por favor, María Luisa de Betanzos. Un aplauso para ela. Hola, María Luisa. Hola. Buenas tardes. Ven por aquí. Achégate a min. Que tal, como estás? Ben, ben vida? Sí, igual. Así que che gusta moito o peixe? Sí. Gústame muchísimo o peixe. Cal é o teu peixe favorito? Se tiveres que escoller un, a ver. O meu favorito é o lenguado. Non vas ao barato tampouco. É un dos meus favoritos. Vale. Bueno, pues María Luisa, decía que quería peixe e ten aquí unha proposta a nosa querida Lucía. Contalle, Lu. Eu vouche facer un guisiño, unha caldeirada de pescada. Pois está moi ben. Base sencilla, de toda a vida, clásica desas que... As receitas que son de toda a vida mantéñense no tempo por algo, Correcto. A ver... Como vende? Nos aquí está vendendo moi ben a receita, está me gustando. Nos aquí temos a teoría de que se o fan nos barcos,
Ten que ser bo. Ten que ser bon. Non é máis. Mira, chégate adiante. Mira. No, huele estupendamente. Ai, a pataca está cocida, Xa cocí por un tema de tempos, para non... Claro, se tes tempo, ti botas aquí agora a pataca. O clásico da caldeirada é que vaya así en rodajas, en panadeira. É verdade, sí. Pero senón me gusta moito cascada. Escachada, non? Así escachada, chuf, chuf, e pa dentro, esa se fai aí. E fai o caldo máis gordo e escachada. É verdade, porque ao soltar, ao ir soltando, non a fai a fécula salsa, non mas eu por eso a cocín coa pel, porque ahora vais non soltar algo, así non quedou a fécula na auga, e ahora soltamos algo aquí na salsiña. Bueno, pois esta é a idea, María Luisa, que ten Lucía para ti. Que che parece? Maravilloso. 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 Nada que dicir? Nada que dicir, Pois nada veña, que objetar. Nada que objetar, pois se non ten nada que dicir, imos con Xulio Mato, veña. Arrímate a Xulio. A ver, Hola, María, que é o que benvida. trae? Don Xulio Mato. Cuidado aquí que queima, Venga, pois vou tocar. Isto estuvo no forno. No, isto non, o que queima é o cristal. Vale. Bueno, por mí, eu vou facer unha papillota de robaliza. Vale, mira, teño xa aquí preparadiño todo para que vexas as verduriñas salteadas ou un poquinho de queixo do cebreiro que xa verás que rico lle queda. Mira, isto así non o E fixen. poñémoslle así a robaliza. Estás coitando, Xulio, que dixes? Nunca fixeche papillota? No. Pois é super, pois ten unha super pinta rica maravillosa. e moi saudable, ademais. Sí. Porque, mira, agora facemos un paquetiño. Temos que sellalo ben para que o vapor que vai generar dentro nos axuda a cociñar, vale? Porque isto Entón, que pa fai é eso- cocerse no seu propio Claro, xugo, porque cocerse aquí nin dentro. aceite lle botas, non, Xulio? No, botelle, ten o aceite de saltear as verduras. Nada máis. Nada máis. Entón, agora metemos así por baixo e aquí por baixo e xa vai para o forno. Entón, de Mira dúas que catro luminas de paquetes. ración, facemos 4 paquetiños. Moi ben. E agora con isto, sin queimarnos, vamos ao forno. O forno teño a tope, vale? Abre o forno E e daqui. María Luisa, fai o favor, telo aí detrás, abre E aí daqui o ao final forno. do programa... É como se abre. Mira, Por así, arriba, por arriba. E daqui ao final do programa... Aí está. Conto Non lle que se poñades faga. o da Maxi, que Maxi non fai, Vale. Este home. Xa Maxi está. non fai. Ai. Vai todo en directo. A tempo Maxia real. vai sair daí, hoxe. Maxi vai salir... Bueno, eso vai ser increíble. Canto tempo, estivo? Canto Canto. tempo vai Os 10 estar? minutiños o vamos ter. Temperatura? A tope, Temperatura. o que quedou o forno, 250 graus neste caso. Pois, María Luisa, tesme que dicir cal das dúas receitas levarías ti para Betanzos? Pois eu levaría máis dúas. Non, xa, claro. A ver, normalmente dime eso. Sí. Pero, se tiveras que escoller unha... Teño que dicir unha. Non tes... Vou dicir a de Julio. Vale. Moi ben dito, moi ben falado. Non que Vale, non vale. me guste a de... A de Lucía. Que me gusta tamén. Xa. Pero como teño que elixir unha... Vale. Pois como dicía un profesor meu, voute mandar a cadeira de pensar. Vai ali á esquina, despois chamate. Veña, un aplauso para María Luisa que está con nós na Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Señoras e señores, hoxe fomos ao mercado na procura das ofertas do día, porque sí, vivimos en Galicia e do mar á mesa vaise non vira, é así. Eu xa sei que polo Nadal subiu case todo, pero agora o conto é outro. Douvos un par de exemplos. Hai 15 días, os rapantes andaban a 15-20 euros kilo en función do tamaño, e hoxe atopámolos a 10,99, que non está nada mal. E logo a pescada, que chegou a subir ata os 17 euros, pero hoxe mercámola por 8,99 o kilo, peza inteira, iso sí. Xurelos a 10,99, marajotas a 9,95, xa vos digo que paga a pena que pasedes pola peixería, pero, sen dúbida, o que máis nos chamou a atención foi o congro, que estaba a 4,99 euros o kilo. Xa sabemos que ten zona de espiñento, pero pola parte aberta dá unhas toras boísimas. E se preferides unha opción menos controvertida, sempre nos quedará a robaliza. Hoxe estaban a 9,95 as de ración e con elas sempre acertamos. Este peixe é delicioso, é delicado, é preparado en papillota, queda de escándalo. Probade as nosas receitas e contádenos que tal están en A Voltas co Prato. Xa sabedes que nos encanta saber de vos e, ademais, hoxe temos sorteo. Outra vez, sorteo. Outra vez, sorteo. Así que participade no noso sorteo. Moi ben. Veñemos con Lucía. Oh! Mira, que te parece xa como vai isto? Eu non necesito un pack de cocido se teño isto. Bueno, isto está moi ben para ir preparando o corpo para o cocido, Vale. pero non son excluintes. Tamén chucome. Sabes que para min o cocido creo que é a comida que mellor define Galicia. E ademais, xunta a xente, porque Sí, a xente é o cocido ten Non, unha sí, porque cousa. non vas facer cocido para un. A xente é capaz de quedar, eu, por exemplo, cos amigos, quedamos 2 veces ao ano para comer cocido. 2 veces. Non nos chega 2 con unha. veces, non nos chega con unha. Xa. E se non é polo cocido, o mellor non nos vemos. Xa? Ves, para iso apúntase todo o mundo, tens razón. Pois aí está xa, botando a pescada. Estades vendo a Lucía Vázquez botando os seus toros de pescada máis a cola, que meteu agora a facerse
aí na potiña, eu creo que vai quedar bastante ben, Eu penso que sí. Eu penso que sí, Eu penso que sí. Isto canto tempo precisa aí, máis ou menos? Na 5 ou 10 minutiños para que se faga unha pescada deste grosor, xa está. Que ben, Moi fácil. E agora aquí estou dándolle un pouquiño de calor a estes froitos secos porque vou facer un majadito para acabala despois así por encima. Destes. Un machucadiño, Moi ben. sí. Mira, que che vou dicir eu? Que che din as peixeiras da Praza de Abastos? Porque ti vas moito pola Praza de Abastos en Compostela. Hai que saludar, saluda aí. Queres saludar? Un saludo a Marga, Marga, un saúdo, que máis? ali en Peixes Mari Carmen e a Elba. E a Elba, que vai moito por ali, queremos saber como están os peixes. Pois están Espectaculares, non? excelentes. Bueno, pois que tamén que veñen un día a traer peixes. Ai, sí, podían vir, verdad? Podían vir un día. Home, xa Veñen que de convidados e nos traigo peixe. Si están vendo o programa, que nos traen peixes. Sí, claro. sí, sí, É sí. así. Veña, pica aí, para o machucado, O malo non? que ten este tempo para o peixe é o tempo, o propio clima. Xa. Eso é certo. Vale, aquí vou poñer un galliño. Ajá. Vamos ir poñéndolle xa. Froitos secos, mira, tes Estos aquí máis froitos allo. secos. Toma, pimba, allo. Podes botarlle o que queiras, pero eu a hoxe escollín un pouco de amendoa e algunha vela polo medio. Gústame. Pero, vamos, Gústame. se tes outro na casa, vale Pero outro. quedaríalle ben tamén, isto é unha pregunta absurda miña, unha paranoia, A ver. A ver, quedaríalle ben algo estilo cacahuete, pistacho ou así, ou non? Bueno, podería quedarlle ben, Sí. sí. Quizás o cacahuete é moi invasivo, É moi pero invasivo, o pistacho, igual. O pistacho pode ten ser. un punto saladiño moi rico, o Porque pistacho. o pistacho é un pouco máis parecido a amêndoa, non? Quizáis, máis co cacahuete, non sei. Sí. un pouco de Froitos secos, aceite e un pouquiño de limón. e iso gústame, ves? Froitos secos con pescada. Estamos facendo unha voltas co prato, É que a ver, Dalle un toque, como un non nos vai toque. querer a xente da casa? É imposible. Hai que meter tradición, pero tamén hai que darlle Pero un toque distinto. Un golpe de actualidade. Veña, deixamos aquí facendo brazo, machucando, que ademais ten maniotas, porque onte foi ao gimnasio e está cansada. Teño as pernas, Vale, non hace nada. Pois veña, imos con Xulio Mato. Como? Con el pescado, la colita del otro lado. Mira, aquí teño Veña, estes- Julius, Estos pistachos. mira como ule isto a manteiga, Aquí botaste manteiga. Home, claro. Home, claro. Mira, manteiga, noces, anacardos, abelás. Tamén hai frutos secos aquí. Claro, un alliño e a pataca que xa estaba previamente cocida, vale? Tamén, como a de Lucía, ves? Eso é, mira, Moi e ben. agora teño aquí un poquinho de alfábega, o que che dixe antes, que vamos deixar pro final. Ostras, que guai po acompañante isto, Ah, que sí. Sí. É que isto xa en sí é xa un prato, Sí. Sabes que me gusta? Xulio sempre fai, o acompañante sempre é como de repente, ao mellor calquera persoa diría, non, eu fago unhas patacas cocidas. Non, eu fago Claro, tal. Ti son unhas patacas Sí, cocidas. pero ti sempre lle botas un pumba especial. Home, claro, porque Home, eso é- claro. Porque isto na tele. O pumba especial é a manteiga, basicamente. Na casa fago as cocidas, moitas veces. Pero bueno, joa, isto pa un día que temos unha, non sei, que queremos o cumpleanos de Artai, por exemplo. É verdade. Ou calquera celebración un poquinho... Sí. É o na aniversario de Artai do meu cuñado e dunha moi amiga miña. O Ah, mesmo sí? día. Mima, Alucinas, e tes Vaya que- día, Tens que comprarte regalos, Vaya día, Pois sí. Non sabes a que festa ir, Pois sí. xa. Non, a ningunha, xa veño pa aquí, xa non vou a ningunha. Veña, pregunta de concurso. 50, non se lle conoce o color da cartera. Non se lle coñece color. 50 euros en xogo para a xente que está na casa. Imos alá. Que queixo utiliza Xulio para a súa papillota? Febreiro. Este de aquí. E este de aquí. Este que parece un... Parece un sombreiro. fungo, no, bueno, un sombreiro, sí. Parece un Manuel. sombreiro de cociñeiro. Sí, pois sí. Un saúdo a toda a xente do Cebreiro. É verdade que parece un sombreiro. Vives nun sitio maravilloso. É A mí certo. encántame. Está A primeira que fun ao Cebreiro, nevar a víspera. Está nevando hoxe. Está Pois, nevando. estou por volver. Sí, mira, está a nevada, a nevarada do nevarada. Cebreiro. Veña. Imos a Vigo, José Luis, aí non neva, boa tarde. Boa tarde. Aí o de nevar é bastante complicado. Sí, Sí. pero aquí non neva moito, non? Bueno, José Luis, terlle que baixar o volumen á tele porque senón igual non nos escoitas ben. Imos coa pregunta de concurso. Veña, imos alá. Que queixo utiliza Xulio Mato para a súa papillota? Como? Que queixo utiliza Xulio Mato para a súa papillota? Febreiro. Moi ben, ben. aí está. Un aplauso para José Luis. Non era fácil, Ele por 50 Non era fácil, Podía José decir Luis. o queixo sombreiro. Si dixes o queixo sombreiro tamén Tamén nos valía. nos valía. Moi ben. Bueno, mira como José quedou. Luis, mandamos un bico moi Mira, grande. José Luis. Gracias por chamar, vale? Vale, gracias. Veña, hasta loguiño. 50 euros Chao. que marchan para Vigo, para José Luis. Moi ben.
Ola, apagache xa. Apaguei para que non... Pero sobre todo por isto, mira, que aquí xa vin que algún... Hai que ter sempre moito cuidado co froito seco. Ah, porque se pode churruscar. Claro, porque se pode churruscar. Entón, Vale, se quedou no limpa. No, estes ainda valen, eh? Sí. Pero hai que ter moito tino. Porque se queima xa, fastidias o sabor todo, non? Claro, o froito seco pasa de ter esa aspereza no padal a amargar moitísimo unha que se queima. Entón, quedou así. Alfábega, perexil, as pataquiñas, froitos secos e uns cherries. Pois nós marchamos, vou co público da Voltas co Prato, vou con María Luisa. Cando me sone, abro ou espero por ti. Que queres facer? Quédame un minuto e medio, é o que tes para falar co público. Volvo para ese momento para vivilo contigo. Vale. Veña, imos con María Luisa de Betanzos. A ver, temos un minuto, porque Xulio, temos un minuto María Luisa, porque Xulio ten moita presa. Veña, vamos alá, quero que me contes se sigues coa idea de que o de Xulio Mato, pois, está ben, é o teu favorito, ou tiras un pouco polo de... Cando probe, direi cal é que me gusta realmente. Está dicindo unha señora detrás, claro. Claro, é que... Mira aí as dúas receitas, mira pa aí. Bueno, aí non se está vendo a papillota, pero si o acompañante... Calquera das dúas son Mato. maravillosas. Robaliza contra pescada, pero ti, cal prefires das dúas? Robaliza ou pescada? Pois... así. É que eu veixete con curiosidade pola papillota. Sí, porque nunca a fixera. Pois, ímola ir ver. Vamos. Vale. Veña, vamos a dar un aplauso a María Luisa que está connosco. Ven de Betanzos, tira con Xulio Mato, por aí. Por aí. Porque hoxe María Luisa non quería tortilla de Betanzos, non. Hoxe quería pescada. E ten... No, porque a tortilla xa comemos a calquera hora en Betanzos. Mira, vamos ver eso. Vamos alá. Vente por aquí. Cuidado que ahora vais aí calor. Espera, vente por aquí, si non se ve na casa. Aí está. A ver. Aquí non hai trampa hoxe, eh? A ver isto. Vamos a ver. Ainda non cantemos victoria. A ver isto, eh? Entón, mira, ahora temos que abrir sempre con moito tino, vale? Para evitar queimarnos e podernos sair un pouquiño de vapor, eh? A ver... Entón, ahora sí, un tachán. Ahora sí que vai merecer un tachán porque ollo... Mira que bonito. Ollo, sano, podémoslo servir incluso así co papeliño ben postiño. Hola. Vamos a recoller o papel que nos sobra, que nos queda. E aquí vamos a poñer a guarnición. Moi ben, que chulada de Xulio Mato. Claro, quédanos unha chuladita. Podes facer papillota con calquera peixe que queiras. Ai, María Luisa, eu vexo... E agora este aceitiño con froitos secos, poñémosle un poquinho por riba, e nos queda un plato estupendo. Bueno, isto merece un tachán, por favor, un tachán para Xulio Mato. Sí, un tachán. Que che parece? Precioso. Eu vexote moi enamorada deste prato, Quero que probes despois e que me digas que che parece, vale? Vexote moi enamorada deste prato, María Luisa. Sí, porque eu nunca o fixera e xa eu empecé a ver facer de... De antes. Ai, ali. Pois veña, imos ver o de Lucía. Vamos deixar o de Xulio Mato, vamos ver o de Lucía. A ver esa caldeirada que hoxe ten... Huele, ten difícil gañar, Lucía? Isto xa temos listo. Xa tens listo? Xa tens? Sí, isto é difícil gañar, pero moi fácil de facer. Non, é que xa temos aí, xa ten aí. Mira. Isto xa, a salsiña, mira a salsiña para mollar co pan. Pataquiña, os chícharos, que hai que non lle gustan, pero eu son... Adoro os chícharos, moi fan dos chícharos. A mí tamén me gustan os chícharos. Riquísima pescada. Mira a salsiña ao final, como nos colleu un espesorcillo moi bo. Está preciosa e ademais que huele, alimenta. Aí vai. Bueno, mira, eu o único que vou dicir é que estes dous grandes cociñeiros merecen o aplauso do público da Voltas co Prato, un aplauso para os cociñeiros porque son uns auténticos artistas. Imos á zona de probar. Veña, tira palo. Ponte para lá. Ponte aquí na esquina. E mentras tanto vamos repartir cartiños para a xente que está na casa. Imos alá. De que peixe é a caldeirada que fai Lucía Vázquez? Pescada. Como fixeches? Pescada. A ver, outra, espera, a ver se nos poden ver na casa e facemos a interpretación. Chamada ao 664-483419, de que peixe é a caldeirada de Lucía? Pescada. Chamade, vale, 50 euriños en xogo. Vai probando, María Luisa, cando queiras. Podes probar das dúas un pouquiño, vale? Porque temos que rematar o programa. E tesnos que dicir que engaño a Voltas co Prato. Ai, imos a Barreiros. Pasei ali os veráns, eu, Sí. Sí, algún que outro. Interno. No, interno no, externo, de feito. Marita, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Como estás? Ben. Ben, bueno, alegrámonos. Por aí, como andades de tempo? Bueno, oiga,
Bueno, ben, a ver, pois dende Celeiro de Mariñaos, dime que peixe é o que leva a caldeirá de Lucía. Pescada. Moi ben, un aplauso da Marita que leva os 50 euriños, marchan para Barreiros. Un bico moi grande, moitas grazas por chamar, vale? Gracias a vosotros, moitas gracias. Veña, chao, chao, gracias. Chao. Pois aí está María Luisa de Betanzos, que xa está rematando de probar o segundo prato. Xa probaches? Non? Falta o de Xulio. Vale, vale. Está moi buena. Bueno, pois probo de Xulio porque temos que rematar o programa. Mira como lle está metendo dente aí o de Xulio Mato. A papillota de Xulio Mato con esas patacas que fixo pasou por manteiga, con froitos secos. Tamén tiña froitos secos o de Lucía Vázquez, os dous estaban moi ben. Pero necesitamos que gañe un dos dous. Sí. Sí. Atención, porque temos un sorteo activo, así que, por favor, participade. Cocido. Chamade. Bueno, pues chamade, digo. Participade. Imos alá. María Luisa, de Betanzos. Quen gaña o A Voltas co Prato do día de hoxe? Don Xulio Mato. Aí está. Bueno, señoras e señores, nós marchamos. Queden coa actualidade, coa Hora Galega. Vémonos mañán con máis receitas no A Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Chao. Seja grande ou pequeno, coma peixe a miúde, fino grosso achatado, comer peixe dá saúde. Sardinha, robalo, cherne, carapau, atum ou pescada, linguado, faneca, pargo, salmão, truta, peixe espada.